A Real Academia Galega de Ciencias ven de dar a coñecer o científico que vai ser homenaxeado este ano no Día da Ciencia en Galicia. Trátase do botánico Baltasar Merino. E para coñecer a figura de Baltasar Merino, contamos outro lado do teléfono con Francisco Javier Silva, que é o responsable do herbario do Centro de Investigacións Forestais de Lourizán. Moi boas tardes, Francisco Javier. Boas tardes. Vos sodes os depositarios do herbario Merino, pero este herbario deu unhas cantas voltas antes de rematar en Lourizán. Sí, bueno, existen 4 herbarios, podemos decir, de Merino. Este que falaría del, este outro que xa desde sempre, que este mandou Merino á Facultade de Ciencias da Universidade de Santiago, que está ahora no Museo de Ciencias de Santiago, e depois hai outro pequeno de 1000 exemplares en Instituto Sánchez Cantón, e depois hai outro material que mandou a un outro botánico, un dos mellores botánicos españoles, Carlos Pau, que acabou, cando morreu, acabou en depósito no Xardín Botánico de Madrid. O herbario que temos aquí, que é o herbario principal, que consta de 1000 pliegos, máis de 1000 pliegos, pois viaxou bastante porque pasou de Camposancos, que é onde estuvo residindo cando viveu para Galicia, era burgalés, foi a Camposancos, en Camposancos estuvo hasta 1916 que pasaron a Vigo, e depois el morreu, cando na República, pois a disolución da orden se depositou en Mondariz, que parece que en algunhas caixas onde hibernar paisou unha gotera, porque se tropearon alguna suelta, e depois de Mondariz xa os jesuitas volveron a recuperar en Vigo, pero como a conservación do material de herbario era un pouco problemática, porque hai que dedicarlle unha serie de cousas, pois o director naquele momento do Centro de Investigación Forestales colleu e pideu que si os terían depósito, ¿no? Entonces o herbario veu aquí a Lourizán, ¿no? A pesar de todo, estuvo en Lourizán, pero hubo un jesuita, Manuel Laín, que traballou durante os anos 50 e 60 no herbario e depois se levaba material, traía, levaba a Gijón, así son, e depois o traía, etc. Pero bueno, ahora neste momento xa fai máis de 30 anos, 35 anos que está prácticamente aquí o herbario xa sin moverse, ¿no? O que chama a atención cando se ve por primeira vez a biografía de Baltasar Merino é que a súa dedicación á botánica e tamén á meteoroloxía, e ademais as dúas interrelacionadas, el que era xesuíta e que andou por o medio mundo, recabou logo aí en Camposancos e empezou xa nunha idade serodia, xa nos 50 foi cando se lle deu por empezar a facer a recolectar plantas do entorno de Camposancos, fai un primeiro folleto dicindo pois o que atopa e a partir de aí empeza a traballar. Él probablemente aprendeu algo de ciencias naturales cuando estuvo en Estados Unidos ou en Puerto Rico, ¿no? Algún dos profesores ou dos compañeros que tuvo ali, pues probablemente lle enseñou algo de botánica por necesidades de dar clase, e depois cando veio aquí empezou co Observatorio Meteorolóxico, editou un boletín meteorolóxico, e debeu de empezar naquela época a recolectar algunhas plantas que xa se dedicou fundamentalmente a elo e a dar clase tamén a partir do ano 1890, non? Entonces, con os datos meteorolóxicos chegou a facer incluso unha publicación conxunta de meteorolóxicos e botánicos, chamábase Relación entre a temperatura e a vegetación espontánea na conca baixa do río Miño, non? E depois a partir de aí xa foi editando unha serie de traballos, distintos traballos, contribucións a Flor de Galicia, etc., hasta que quedou plasmado por un lado en as 3 volúmenes de A Flora de Galicia, editada en 1905 a 1909, e as aportacións posteriores que tamén son moi interesantes, porque xa digamos casi pasa a un nivel superior, porque a capacidade de haber feito unha flora, pois dalle unha capacidade depois de análise tamén moi interesante que se ve en os últimos traballos que publicou despois da flora, non? E ten ademais todo o mérito de facer todo este traballo, digamos, que nun momento de escasos medios materiais, de escasas referencias, ele entra en contacto con outros naturalistas, con Víctor López Soane, con Pau, como dixeches antes, que lle dan un pouco de soporte, non sei se hasta de formación, pero digamos que é un traballo digamos que botado para adiante, como que diríamos agora. Sí, no, el empezou, primeiro foi Víctor López Soane, pero chegou un momento que xa non chegaba. Víctor López Soane tenía as súas limitacións tamén, porque era máis amplio, era botánico só, era zoólogo, dedicaba máis das cousas, aparte do seu traballo, e depois tamén contactou co apoio máis importante foi Carlos Pau,
botánico, os mellores botánicos españoles, e depois con algún portugués, pero el foi o traballo foi personal, el se movía, era o que herbolizaba, e tamén tuvo certa colaboración, sobre todo de herbolizar materiales, con algúns tipos de algúns colaboradores en Galicia. El recorreu toda Galicia, moitos lugares de Galicia, deixou 3 lugares, fundamentalmente, ou 4 lugares sin tocar, que foron a Costa da Morte, desde Corrubedo a Coruña, só estuvo en Finisterre, nesa zona, a Costa de Capelada, Serra Capelada, por encima de Covas, arriba en Ferrol, e depois a zona de Ascalizas de Rubiá e a zona de Penatrevinca, pois que na zona alta, ¿no? A zona baixa estuvo un pouquiño ainda, pero a baixa pois a menos de 1000 metros, ¿no? E esas 4 zonas que son moi interesantes, sobre todo as dúas para os límites a con León, que ya aí deron a posterioridade de moitas plantas, foron as que faltou, pero os demais, pois o traballo de arborización foi, non han aparecido plantas novas, pero ele tuvo un papel moi importante porque, vamos, só basta con decir unha pequena cifra que él na flora, cando fixa a flora, depois incrementouse un pouco máis, pero había daba como 1850 especies, subespecies e variedades, sobre todo, depois equivalente actualmente está nos 2500, ¿no? É dicir que desde Merino aumentou aproximadamente en 650 especies, ¿no? Non contamos moitas destas que están nos sardíns, que só se cultivan en un par de sardíns, en eso, no, as especies autóctonas, as silvestradas ou as cultivadas moi abundantes, ¿no? Un impresionante traballo de campo que percorreu Galicia de arriba abaixo, quitando eses puntos. E logo estaba, eu supoño que na época, a dificultade de facer a identificación taxonómica, sobre todo se non tes así moitas referencias. Polo que teño entendido, Baltasar Merino tamén era botado para adiante. Vi algo que lle parecía novo, así o contaba. Claro, chegaba, como non tiña cousas que lle parecían, pois, tirou para adelante, ¿no? Hasta que había algunas que sí, por exemplo, pasoulle con un iris que estaba que crece fundamentalmente na Serra dos Frés, el describirnos como iris diversifolia, e ao pouco tempo, aos poucos semanas ou meses, quizá, probablemente, pois chegoulle unha carta de Enríquez, que era un botánico portugués, que decía que él se había descrito esa planta como iris boisieri, ¿no? Es decir, que él, claro, cuando encontraba, pero claro, realmente pues él veía cosas nuevas, claro, que no encontraba en los papeles, claro, que él describías cuando no encuentras en los papeles, aunque él tenía, la información de aquel momento suficiente como para poder ir trabajando, ¿no? Pero era después también, claro, eso, el desconocimiento de la zona, pues también hacía que a veces incluso, en algún caso, llegó a encontrar algún científico en sus expediciones, ¿no? O llegó a saber que estaban unos científicos por ahí, por ejemplo, un tal Chapman en Penatrevinca, pero él no cita como Chapman, pero sabemos que foi un Chapman que encontrou en Penatrevinca, supo de él porque aqueles días había estado por ali Chapman, ¿no? Porque él tiña escrito que eso, lle quedaban eses puntos aí Penatrevinca aí por facer esa peneira botánica, que dicía que o gallá non tiveran que vir xente de fora, estranxeiros, a facer ese traballo que había que facer aquí. Exactamente, esa referencia fai mención a este Chapman, que sabemos hoxe en día que era Chapman. Facía mención a ese mismo, ¿no? Sí, exactamente, sí. Pois vimos de coñecer a figura de Baltasar Merino, o botánico e tamén meteorólogo que peineirou prácticamente todo o territorio galego para facer esta flora de Galiza que representa o esforzo pioneiro máis importante en coñecer pois a nosa flora. Estivemos a conversar con Francisco Javier Silva, que é responsable do herbario do Centro de Investigacións Forestais de Lourizán, e de seguro que este ano, dedicado pola Real Academia Galega de Ciencias, habemos de falar moito sobre a figura de Baltasar Merino. Moitas grazas, Francisco Javier. Gracias a vos. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. E isto todo. Escoitámonos o vindeiro domingo, como sempre, na Radio Galega. Adeus. Alecrim dourado que nasceu no monte sem ser sementado. Ai, amor, quem te diz
flor do toxo era o alecrim. Alecrim, alecrim miúdo que nasceu no monte perfumando tudo. Alecrim, alecrim miúdo que nasceu no monte perfumando todo. Ai, amor, quem te dixo a ti que a flor do toxo era o alecrim? Ai, amor, quem te dixo a ti que a flor do toxo era o alecrim? Alecrim, alecrim aos molhos por causa de ti choram os meus olhos. Alecrim, alecrim aos molhos por causa de ti choram os meus olhos. Ai, amor, quem te dixo a ti que a flor do toxo era o alecrim? Ai, amor, quem te